Ola, son Severa Souto, estou aquí para dicirvos que a partir do día 31 poderedes gozar da exposición As mulleres da cooperativa que se levará a cabo na sala polivalente do Auditorio de Verín. Na propio tecido industrial de Verín tuvo un peso moi importante porque estas mulleres contribuían directamente aos salarios da súa familia e poderon, pois igual, o sea, sumando ese salario con o seu marido ou mesmo elas propias, construirse a súa casa ou pagarse un alquiler ou independizarse. É dicir, tuveron por primeira vez unha independencia económica. E nesto contribuían pois, directamente a industria test. Pero sí que é verdad que eu vivo nunha aldea que se chama Pousa, que eu desde que teño uso de razón houve cadenas de costura, é dicir, é máis. Nesas cadenas de costura, o sea, a miña aldea somos 30 poucos veciños e nas cadenas de costura traballaban o doble de mulleres que de veciños que había no pueblo. Entón, o interés ven en xeral por dar visibilidade a ese traballo e a esas mulleres. Sí que é verdad que estas mulleres as que fotografiei foron das primeiras en traballar con a Mancio Ortega, que agora dice, o sea, quero decir, a Mancio Ortega pues, tal, e foron das primeiras e buscáronselas a vida para traballar con ele, sabes? Eso igual sí que foi o que máis me impactou, rollo, me chamou a atención. Despois, claro, hai moitas máis cousas que, eso, a edad temprana que empezaron a traballar, como traballaban, pero bueno, moitas tamén destacan, pois, que foron bolsando. As fotos están sacadas por toda a comarca de Monterrey e de Verín, vamos, o sea, non hai un sitio concreto, hai mulleres que, o sea, hai, por exemplo, hai puntos nos que se concentran máis mulleres, pero ten que ver con que os máis mulleres desa aldea traballaban nesta industria, pero están esparcidas por todo o val. Intentei que os retratos daquelas mulleres que siguen a traballar neste momento sexan tirados no seu, o sea, estean feitos no seu lugar de traballo, mentres que as mulleres que, desgraciadamente, porque esta industria se foi a quiebra e deixou unas como a mão diante e outra detrás, por así decirlo, hai 10 anos ou 11 as mulleres que están agora mesmo pues, que non teñen traballo ou que traballan noutras cousas están pues, na súa casa, que é outro traballo, quero dicir, en traballos do fogar. Foron miles de mulleres, pero sen treinar nestas 32 porque foron as primeiras. Entonces, con ese retrato, eu non busco que haxa un trasfondo, sino que unha muller que traballa na costura se pode identificar ou pode dicir, vale, pues, eu conozco esta muller, eu traballei con ela ou coincidimos ou este tía unha cadena ou X, sabe? Animaría xente a vir a presentación da exposición porque eu creo que vai ser un encontro sempre bonito encontrarse outra vez de novo con xente que igual hai moito tempo que non ves, sempre é bonito, non temos por que falar da costura, senón podemos falar da vida ou da vida que houve despois ou da vida de antes ou recordar, que tamén é moi bonito recordar, que eso logo, claro, disfrutar das fotografías e verse nas fotos, que é sempre bonito, ver as súas veciñas e dicir, mira esta, xa está, básicamente, creo que vai ser un encontro bonito, en definitiva.